As eleccións municipais do pasado domingo deixaron moi aberta a loita pola alcaldía de Cambados. Cun escenario composto por 5 formacións, a gran triunfadora da noite foi Isabel Afole, que conseguiu un concelleiro máis para a súa formación adquirindo 8 edís. Pois estamos encantados, contentísimos, temos o respaldo da maioría dos veciños, hemos subido en concelleiros, temos un concelleiro máis de feito, e bueno, non podemos pedir máis, non acadamos esa ansiada maioría absoluta, pero os resultados son moi bons. Pola contra, o Partido Socialista, que ostenta a alcaldía dende hai 8 anos, mantívose con 4 edís a pesar de subir en votos. Non son satisfactorios para nós, obviamente pensábamos que íamos a ter unha melloría máis significativa, a melloría que tivemos foi pequena, non dou para obter un novo representante, quedámonos cos 4 que xa tiñamos. A candidata popular sinalou como base deste éxito electoral a proximidade ca veciñanza. Pois traballo e máis traballo, porta a porta, falar con cada veciño, con cada asociación, con todas as persoas que conforman Cambados, non? Ese creo que ao final é o segredo, escoitar os veciños. Pola contra, o socialista sinalaba que a clave das eleccións en Cambados estivo na abstención con respecto a 2019, que aumentou nun 4%, o que se traduce en 400 votos menos. A abstención castigou as formacións de esquerdas como BNG e Somos Cambados. A última formación perdeu un edil a favor dos populares. Repite cun concelleiro Cambados pode que será a chave do goberno. En función do que el decida e do que decidamos o resto de grupos de esquerdas, pois vai estar a conformación do próximo goberno, que pode ser un goberno capitaneado polo Partido Socialista, que, como digo, aumentamos en apoios, ou capitaneado polo Partido Popular, que, sin aumentar o número total de votos, circunstancias da lei DONT, do reparto de escaños, sin aumentar o número absoluto de votos, si aumentou un escaño. Tanto Isabel Afole como Samuel Lago comezarán a reunirse co resto de formacións para apurar as súas opcións de facerse coa alcaldía. Abrimos unha vía de negociación con calquera dos partidos que hai, tamén podese dar o escenario de que sexamos un goberno en minoría. Bueno, hai que sentarse a falar, e nós non desdeñamos calquera opción política para facelo. En principio, a miña postura personal como cabeza de lista é que temos que intentar chegar a un acordo entre as forzas políticas de esquerdas e sumar a ese acordo a José Ramón Abal. O panorama electoral deixa unha situación similar a que ocorreu na Vila no 2015. Naquela ocasión, houbo que agardar ata o último momento para coñecer cara que lado caía o voto de José Ramón Abal, que finalmente decidiu a alcaldía a favor de Fátima Abal.